Somos unha organización, porque ainda non somos nin asociación nin nada parecido, unha agrupación de 5 mozos e mozas de Ponteceso que nos reunimos para preservar un pouco o medio natural. Casi todos temos formación ambiental, biólogos, técnicos, traballamos en outras cousas e decidimos xuntarnos para ver que podríamos facer para preservar a nosa zona. Decidimos atacar as invasoras. É un problema que na costa, bueno, en todas as costas, pero na nosa está estendéndose moito. Está acabando con plantas autóctonas que temos. Estes paisajes tan bonitos que recorremos cando facedes o camiño dos faros, supónse que dentro de 50 anos, se o problema non se ataca agora, sería todo uña de gato, neste caso uña de gato. Entón, conseguimos unha subvención por parte de Iniciativa Xoven da Xunta. Fixamos un proxecto moi elaborado para coller 8 voluntarios, facer diversas actividades, e aquí estamos. Esperamos seguir dentro dun tempo con outro tipo de subvencións e puxémonos en contacto para que colaboráramos os Camiños dos Faros con nós, para nos explicarvos un pouco cal é o noso traballo e que consciencedes vos a xente coa que vaiades sobre este tema, non? Verónica e Lucía son 2 voluntarias e as 2 están traballando no seu proxecto de final de carreira co carpobrotos, co uña de gato. Entón que vos explique un pouco de invasoras e despois imos á zona onde está a planta, explicarvos como se ten que arrancar e como hai que facer, cal é o tratamento. Vale, o problema das invasoras é moi grave, de feito hai un montón de especies que están invadindo as costas e todo de Galicia. Temos, por exemplo, esta, a orella de gato, das de Encantia Fluminensis. Bueno, pasamos para que vexades fotos. Ou tamén esta que tamén parece moi bonita, pero é un problema. A vinagreta pan de cuco. Ou a erva da pampa, que vémola un montón de sitios e tamén é invasora. O plumacho. Sí. No, ninguna destas. Ninguna destas es uña de gato. Eu que sei, tamén está a mimosa. Non son de aquí. Non, a uña de gato está aquí. Esta. Esa, sí. Esa? Esta. Sí. Sí, es que hai diferentes. Este é uña de gato? Sí. Mirade, esta, tan bonita, non é nosa. Claro. Vémolas moi bonitas e traémolas para aquí pois para adornar e en realidad estás a convertir nun problema moi serio. Todas son invasoras. Todas en Galicia. Todas en Galicia. A ver, o problema das invasoras é que, como non son daqui, o clima favorece, esténdese moito máis. Por exemplo, carpobrotos, a uña de gato é sudafricana. Deu aquí por uso ornamental, para decorar, que a flor esa super chula que ten é así violeta, e nos acantilados queda precioso, pero non é daqui, estás aproveitando, porque o clima favorece, ela expándese, e bueno, ahora cando se arranquemos xa veredes que están todas conectadas. Unha sola folla dá toda a planta esa que vedes, o sea, cunha sola que teña luz e nutrientes xa se expande porque teñen reproducción vegetativa en vez de por sementes. Por eso é tan importante sacala ben, os pauciños que vamos a ver mogollón de paus, eso con un pouquiño de auga rebrota todo, xa enraíza, é un problema porque acaba cas plantas daqui. Nós o que queremos é conservar as plantas daqui e que volvan rexurdir, non? Porque isto acaba con todo. É un problema polo solo tamén, acidifica o solo. En vez de cos incendios, moito peor. Sí. Solo actúa vegetativamente, sen menos nada. Se fai fruto, flor, pero non é vegetativa todo. A ver, hai estudios que din que podese reproducir tamén por sementes, pero ainda non está confirmado. Por ahora solo así, chégalle ben, que xa está. E agora imos hacia ali. Vale, Se tendes ganas de traballar. preguntando por esta. Esa é túa. Isto se non se reproduce tan rápido. Al final no hay cigarro porque te lo llevas. Me quedé. Sí, ahora os enseñamos. Esta tampouco andarán que non é daqui. Porque esa es hora. Non toda a flora de fora é invasora.
Que Por moito. reproducción Se vegetativa, se estende máis de 6 metros en 3 anos, é por reproducción vegetativa e Vale. en suelo. Dicir,